Queremos facer unha viaxe no tempo, retroceder miles, millóns de anos para coñecernos mellor a nós mesmos. Intentar dar resposta a unha das grandes preguntas. De onde vimos? Para elo vamos a falar da evolución do ser humano. Non viaxamos os, acompáñannos unha excelente científica galega que está a traballar nun dos yacementos máis importantes do planeta, onde se están a desenterrar pezas clave que están a permitir construir un puzzle moi especial, o noso. E de paso, averiguar tamén por que somos como somos. Doutora Martinón, cando empeza e onde empeza a historia do ser humano? Todo depende de a que lle chames ser humano, porque hai xente que pensa que o único ser humano é a nosa especie, Homo sapiens, pero a verdade é que ha habido antes que nós outras especies humanas que están extinguidas, ou se somos a única que está no planeta, e o matiz sobre que é o que nos fai humanos é todavía un debate que non está pechado. Xeralmente chamase ser humano todo aquel que pertenceu ao xénero Homo. A historia do xénero Homo arranca cerca de 2 millóns de anos, probablemente en África, aunque todavía moita cousa que discutir con yacementos como os de Dmanisi na República de Georgia. Pero poderíamos hablar que aquilo que nos caracteriza en xeral como ser humanos son unhas características corporais xerais de especie bípeda, con capacidade tecnolóxica e un cerebro que vai aumentando o seu tamaño, ocurriu ou comenzou a suceder fai uns 2 millóns de anos. Porque ao principio, efectivamente, había varias especies, non? Por exemplo, estaba Neandertal e Homo sapiens, non? Que ocorreu con esas dúas especies? Bueno, hoxe sabemos que os neandertais era a especie hermana máis cercana a nós. Hasta fai relativamente pouco, aunque non todo o mundo estaba de acordo, a idea é que se extinguiran sen deixar nada, ningún rastro no planeta, nem sequera en nós, pero a verdade é que agora os estudios xenéticos están dicindo que hai unha parte en nós, sobre todo nas poboacións que non son africanas, dos neandertais, o sea que de todo non desapareceron. Entonces, pensamos que pode ser unha interacción, éramos especies moi parecidas, ambas as dúas éramos especies intelixentes, que probablemente a competencia sempre é moito máis dura entre aqueles que se parecen máis, porque teñen as mesmas necesidades e compiten polo mesmo, pero non creo que fose unha competencia violenta, ou polo menos non hemos encontrado no rexistro fósil evidencias claras de esa competencia. E de feito, que teñamos algo da nosa mezcla xenética significa que non sei se con amor ou sen amor, pero algunha mezcla sí que hubo entre sapiens e neandertais. Homo sapiens que se expandiu por todo o planeta. Porque sempre falamos do ser humano en Europa ou que ven de África, pero, por exemplo, seres humanos tamén había en América, supoño, non? Sí. Bueno, curiosamente, cando estamos falando do Pleistoceno, un pouco a paradoxa coa historia contemporánea, no Pleistoceno América tiña pouco que contar, porque non había humanos, e unha población do continente americano viño moito máis tarde. Pero é certo que no Pleistoceno realmente había outras especies humanas, e ao mesmo tempo que había unhas especies humanas diferentes en Europa, por exemplo, hai 1 millón de anos aquí tiñamos o Homo antecessor, no continente asiático estaba o Homo erectus e no continente africano tiñamos o Homo ergaster. Unha das grandes diferencias e precisamente o que caracteriza a nosa especie Homo sapiens é que hemos tido unha explosión demográfica sen precedentes na humanidade. Somos capaces de vivir, eu creo que menos debaixo da auga, todavía, en calquer sitio, e eso, sobre todo, está relacionado con a nosa capacidade tecnolóxica para adaptarnos a calquer ambiente. Os medios temos para poder vivir e conquistar calquera parte do territorio, e tamén con unha das nosas características que é a complexidade cultural e a cohesión social. E como eran físicamente? Han cambiado moitísimo. Realmente, unha das características que vemos, pero non é lineal, clara, durante os 2 millóns de anos, é que ha habido unha tendencia a que a nosa capacidade craneal, o noso cerebro, aumentase, que eso vai ter en realidad un reflexo no comportamento culturalmente. Xa éramos, fai 2 millóns de anos, xa éramos bípedos. As nosas proporcións corporales han cambiado un pouco. Cando estamos falando dos primeiros homínidos en África, Homo habilis e incluso os de Homo georgicus, estamos falando de homínidos que todavía tiñan os brazos moi largos proporcionalmente, porque probablemente tiveran un pouco de reminiscencia daqueles tempos nos que se trasladaban polos árbores e non erguidos como
como a nós, pero sí que vamos vendo cada vez, sobre todo con Homo sapiens, unha especie moito máis esvelta, con unhas caras moito máis gráciles, xa non son as caras simiescas que vemos nos primeiros representantes do xénero Homo, e precisamente en Atapuerca temos a especie Homo antecessor, que é a primeira especie, a primeira vez que no rexistro fósil aparece o que chamamos unha cara moderna, unha cara como a nosa, grácil, con que este plano que se chama infraorbital debaixo dos ollos, estas caras que temos tan verticais, tan gráciles, é a primeira evidencia desa cara moderna, que non é tan moderna, evidentemente, e xa fai case 1 millón de anos. O cerebro moderno é o resultado dunha evolución durante máis de 2 millóns de anos, dende os primeiros homínidos ata os Homo sapiens. Estímase que foi cos Australopithecus africanos cando o seu tamaño comezou a medrar, xa que os cerebros dos nosos ancestros eran moito máis pequenos. Hoxe, gracias á ciencia, sabemos que certos xenes asociados ao tamaño e tamén á complexidade evolucionaron moito máis rápido nos seres humanos que no resto das especies. Uns xenes que tiveron que ser moi ventaxosos se temos en conta que o home nunca foi o animal nin o máis grande nin o máis rápido de todos. A ventaxa dos primeiros humanos residía precisamente na súa capacidade para recoñecer patróns ou idear ferramentas que lle permitisen cazar. En definitiva, a súa intelixencia. Ao mesmo tempo que nes dispoñían desos determinados xenes, tiñan unha maior capacidade para transmitilos de xeración en xeración e, polo tanto, contribuir á evolución tanto do tamaño como da complexidade. Aínda que a ciencia tamén descubriu que os nosos cerebros están encollendo dende fai aproximadamente uns 30.000 anos e que na actualidade perdemos unha parte da masa cerebral equivalente a unha pelota de tenis, o cual non quere dicir que sexamos menos intelixentes. Vamos a ver un vídeo, doutora Martínez. Vostede acaba de mencionalo, a Serra de Atapuerca, tense referido a ela como o cofre do tesouro. Por qué? Porque o que temos na Serra de Atapuerca é realmente dunha riqueza, son as xoias da corona, non só pola súa importancia e unicidade, senón tamén incluso, que non debería ser importante, polo seu número. Só na Serra de Atapuerca somos capaces de documentar a historia da humanidade durante un período de máis de 1 millón de anos. Non é un xacemento, son moitos xacementos que nos han dado fósiles, e os fósiles xa pola súa naturaleza son escasos, son preciados, son fráxiles, e nosotros temos as coleccións máis numerosas e máis completas que existen no mundo dun período de 1 millón de anos. Só por citar un exemplo, por exemplo, na Cima de los Huesos, que é un dos moitos xacementos con fósiles humanos que ha proporcionado a Serra de Atapuerca, solo nesa pequena cavidade que non ten máis que 8 ou 6 metros cuadrados de extensión, solo nesa pequena cova temos máis do 80% de todos os fósiles que existen no mundo para documentar o período do Pleistoceno medio, que vai dende 780.000 anos case hasta 120.000. Entonces, a importancia, a variabilidade, a fotografía que nos permite hacer sobre os nosos ancestros é única. Non estamos falando de un fósil excepcional no seu nivel de preservación, esas características, pero de moitos. Realmente na Cima dos Huesos temos unha población, temos ao menos 28 individuos. Na Gran Dolina temos os únicos fósiles que existen en toda Europa para o Pleistoceno inferior, o sea que case estamos facendo un retrato de como eran os humanos que estiveron vivindo en Europa por centos de miles de años a partir de un só xacemento. Entonces creo que é o único cofre do tesoro, porque realmente parece un cofre nestas cavidades tan pequenas, pero o que ten dentro é dunha riqueza que non ten comparación con moitos outros xacementos no mundo. Temos aquí al lado, a 400 kilómetros máis ou menos está, non? Entonces, un dos xacementos máis importantes do mundo, podría decirse? Do mundo, sen dúda, sen dúda. Ademais, o que é recoñecido como tal. Realmente, os xacementos de Atapuerca, hoxe en día, son referencia para calquera que este interesado en facer estudios e investigar a evolución humana, porque son os únicos fósiles, moitas veces, de certos períodos da nosa evolución. Antes de que se escavaran Atapuerca, non se coñecía ningún fósil humano deses períodos e desa antigüedade. De feito, había incluso
incluso teorías que defendían que Europa non tiña ningún humano hasta fai medio millón de anos, e a Atapuerca veu cambiar todas estas teorías sobre os homínidos, sobre a súa historia, sobre o argumento da súa película, cando chegaron, que fixeron, como se adaptaron ao seu entorno. A túa labor é unha labor concreta, a túa labor científica céntrase no estudio dos dentes, non? Sí, eu son a responsable do grupo de antropología dental e, sobre todo, partimos do estudio da evidencia dental. Pero é verdade que logo a repercusión, o tipo de estudios, ou realmente o estudio que tratamos de facer é dunha naturaleza moito máis diversa, porque os dentes os estamos utilizando non só para estudiar temas que poden ser relacionados directamente coa dentición, como a dieta ou tipos de desgaste, pero tamén os utilizamos para hacer cuestiones taxonómicas, saber a que especie pertenecían estes dentes, filoxenia, que é o parentesco, o que facemos é comparar estas características dos dentes, que son moi conservadoras xenéticamente e nos sirven para poder comparar uns homínidos con outros, e, por exemplo, o escenario evolutivo, sobre todo comparando a evidencia dental, que é a máis completa e a máis conservada, hemos chegado ás conclusiones nos últimos anos de que, por exemplo, o origen dos primeiros europeos, das primeiras poblaciones que están en Europa habitaron, non é africano, sino que é asiático. E isto todo cos dentes. Entonces, é un sentido que partimos dos dentes, pero sí, é moito máis o que tratamos de proporcionar con o estudio desta parte. O sea, que proporciona información fundamental, entonces, para entender a orixe dos osos, digamos, non? Sí, para nosotros ha sido unha fonte riquísima para información de moitísimo tipo, incluso, por exemplo, de patologías, de adaptaciones dos homínidos, diferencias entre uns en outros, é a máis abundante, pero tamén eu creo que a que máis permite explotar e conseguir información de diferente índole, non só sobre o aspecto, senón sobre hábitos culturais, o recorde o rexistro de enfermedades, realmente temos, a partir dos dentes, moitísima información sobre as poblacións, e non só sobre o aspecto, senón tamén sobre algunhas cousas que non fosilizan, como é o comportamento, os hábitos e a súa adaptación ao medio. Supoño que, como os grandes descubrimentos científicos, todo empezou por algo fortuito, non? Por unha casualidade, supoño, non? Sí, precisamente nos xacementos de Atapuerca houve moito de sorte no sentido de que un gran número dos xacementos que se coñecen están no que se chama a trinchera do ferrocarril. É a trinchera que se construíu a finais do século XIX por unha compañía británica mineira para facer un tren mineiro. Entonces, iso que foi como unha cicatriz, unha herida na sierra, que era unha colina cerrada. Esa herida aberta o que deixou expuestas esas cavidades, esas cuevas que están rellenas do sedimento, que é o que excavamos. Entonces, é verdade que se non houbera esta trinchera do ferrocarril, que ademais hai certa picardía porque din que os locais convenceron os británicos de facela por un recorrido que non era habitual, pero que sorte, porque esa curva, un pouco dando un rodeiño, foi xusto dar un dos lugares máis importantes hoxe día para a humanidade. O que facedes ali é excavar. Como é esa labor? Que supoño que require un pouquiño de paciencia tamén, non? Un pouquiño bastante, porque sí que é verdade que temos moita sorte que en Atapuerca hemos sido testigos, hemos participado de momentos de esas explosións de alegrías, de encontrar cousas que non esperabas, pero é verdade tamén que hai outros anos e outras temporadas que podes estar todos os días ali excavando con moitísimo cuidado, con moitísima paciencia e pode non aparecer nada, ou polo menos aún a nivel personal. Pero todos sabemos que realmente o que hai é importante. É certo que hace falta paciencia porque, por exemplo, na Grandolina, todos os fósiles que se encontraron en súa maioría de Homo antecessor se acharon nun sondeo. E agora estamos excavando a outro nivel e sabemos que alá abaixo hai moito máis, fai falta paciencia, pero sabemos que se non somos nós, serán outras xeracións os que verán esa maravilla. Na Serra de Atapuerca todos os achados son científicamente capitais, pero un día de 1992, na cima dos Osos, unha cova que está a uns 52 metros de profundidade, detívose o reloxo dos científicos que traballan ali. O que saíron a luz eran unha serie de restos óseos en moi boas condicións, pertencentes a un cráneo. Tardouse meses en desenterrar todas as pezas, outros tantos en reconstruílo, pero o resultado foi o cráneo máis antigo, completo e tamén en mellor estado que hai no mundo. Foi bautizado como Miguelón, unha homenaxe ao ciclista Miguel Indurain. As investigacións que se levaron a cabo sinalaron que ese cráneo pertencía ao Homo heidelbergensis, un antepasado dos neandertais. Tiña 400.000 anos. Grazas ás pescudas sabemos como foi a súa vida. E non foi fácil. Recibiu numerosos golpes na cabeza, ademais de ter un dente roto. Como consecuencia desa rotura, sufriu unha infección moi grave na parte esquerda da faciana, que con toda a seguridade foi a responsable do seu falecemento cando contaba con 30 anos. Vamos a ver un vídeo.
Con eso lo harás mejor. Quenes eran o bo, o feo e o malo en Atapuerca? Ese ha sido, vou dicir, un apodo cariñoso, pero creo que así é expresivo tamén para chegar a xente ás diferentes especies que hemos encontrado en Atapuerca, porque o que dicía non é só un xacemento, é só un homínido. En realidad temos al menos 3 xacementos diferentes que han proporcionado fósiles humanos de diferentes períodos. Entón, o feo, eu diría que o pobre homínido da cima del elefante ten unha antigüedade de 1,2 millóns de anos, é o homínido máis antigo de toda Europa. Chamámoslle feo porque é verdade que tiña unhas patologías, hemos feito un estudo das súas patologías, tiña unha mordida un pouco rara, uns dentes que están vertidos hasta fora, porque tiñan un proceso polo desgaste tan acentuado, pois os dentes se evolucionaban para poder seguir mordiendo, entonces creemos que non era unha mordida, unha boca moi estética. Entonces, dunha maneira, estamos falando de ese feo. Quen era o malo? Pois o malo son os homínidos que se acharon en Grandolina, en TD6, porque esa acumulación de homínidos responde a un evento de canibalismo. Era un evento de canibalismo e, ademais, a maioría dos que aparecen ali, dos restos dos mortos, pertencen a niños. Entonces, creo que, bueno, eso é peor que chamar o coco e meter medo. Desde logo, o Monte César comía aos nenos en uns eventos de canibalismo mellor documentados e máis extensos do todo o Pleistoceno, máis antigos, e creo que por eso merecía un pouco chamalo o malo. E logo, o bo, diríamos que son os homínidos da cima de los huesos por unha cousa importante, porque case incluso con contraste con os homínidos de Grandolina que comían a outros habitantes do territorio, no caso da cima de los huesos temos a evidencia máis antigua de toda a humanidade de un enterramiento. Entón, en ese sentido, estamos vendo un cambio cualitativo importante no comportamento en que estes homínidos, esta acumulación que temos de case 28 corpos en este xacemento, responden a unha acumulación intencional, en a que habería, todavía non moi desarrollado, pero habería certo ritual porque están únicamente os corpos con unha peza lítica única moi especial que mereceu o apodo de Excalibur como pieza especial e que probablemente foi ofertada polos demais membros do grupo como un pouco de ritual ou de seña de identidade do grupo. Entón, creemos que ese é o bo. Vivo despois dos caníbales, non? Sí, hemos visto polo menos un cambio, parece que a millor, pero sí que é certo. Por que caníbales? Que sabedes deses? Eran uns rituais? Simplemente tiñan fame? Pois todavía estamos investigando. Fai poquinho que temos os nosos compañeiros en OIPES, en Tarragona, que fan un traballo novo sobre o estudio do canibalismo. Son hipótesis que siguen avanzando. Evidentemente era un canibalismo no que creemos que sí se han consumido, se han comido esos restos porque as marcas son moi específicas para realmente conseguir retirar toda a parte nutritiva do oso. Músculos, tendóns, acceder ao tuétano do hueso que é moi nutritivo. Entonces, nas primeiras ideas que se tiña chamóselle canibalismo gastronómico, por comer, pero non encontrábamos ningún signo de ritual. Pero o certo é que ahora sabemos, porque estudiamos a estratigrafía, o propio xacemento, que ese evento de canibalismo non foi un evento único, non só sucedeu unha vez, senón que foi algo repetido no tempo por este grupo. Eso significa que o caracterizaba no seu comportamento. Entonces pensamos que, aunque non podamos dicir que é un canibalismo ritual, sí é un canibalismo cultural, no sentido de que está no repertorio de comportamento, de cultura ou de defensa deste grupo. Non creemos que o máis plausible sea por fame, porque os restos humanos aparecen mezclados con moitos restos de outros animais. Dos que temos agora unha representación boísima, moi completa de cal era a fauna con a que vivía o Homo antecesor. É de máis rica, temos carnívoros, herbívoros, temos cervos, leóns, de todo tipo de animais, entón a despensa non estaba vacía, non ten moito sentido comer humanos cando xa temos moitos outros animales no noso entorno. Imos ver outro vídeo.
clima, doutora Martínez, canto influiu na evolución do ser humano? Moitísimo. Foi fundamental no Pleistoceno e podemos decir que moitísimas aparicións e extincións de especies deberonse ao clima. O clima ha estado cambiando a lo largo da historia da humanidade e no caso das especies condicionaba moitísimas cosas. Por unha parte pode ser razón de aislamiento, de maneira que determinados territorios queden completamente aislados por las glaciacións, as capas de xeo, por exemplo, nos tempos da glaciación con un cinturón de xeo nos Pirineos, realmente a Península Ibérica funcionaría como unha isla, entonces eso proporciona unha das cousas principales que son necesarias para que apareza unha nova especiación, que é o aislamiento, por exemplo. E logo tamén sabemos que no caso do Pleistoceno medio houve unhas oscilacións climáticas moi importantes, que son moi disruptivas, que fan que os homínidos que estaban habitando certos territorios encontrásese con unhas condicións que non son favorables, unas que non é posible seguir vivindo, e probablemente venonse obligadas ou ben a escapar ao que chamamos refuxios, a zonas que fueran moito máis amables para habitar, que pode ser en latitudes inferiores, máis cálidas ou incluso nas zonas de costa, pero tamén en moitos casos probablemente produciu extincións locais de determinados grupos. Entón, esta disrupción no bagaxe xenético dunha población que non se vai mezclar con outras, que vai estarse extinguindo, que a súa presión demográfica vense afectada porque cada vez son menos, clarísimamente vai influir que as especies cambien ou teñan que adaptarse a novas circunstancias. O clima tamén funciona realmente como puerta, é unha porta aberta, unha porta pechada para entrar nun continente ou salir. É unha das características principales, unha das disciplinas que consideramos con moita importancia para tratar de reconstruir o escenario evolutivo. Non só é hablar de quenes eran os protagonistas desta película, pero queremos saber onde estaban e que fixeron. En os últimos anos estamos traballando sobre a teoría de que precisamente os primeiros europeos non son africanos, sino que veñen de Asia. E cando hemos investigado como eran as circunstancias, como era o terreno, como era o clima, nese momento o que vemos precisamente é que as portas de comunicación de África e de Asia durante o Pleistoceno medio estaban pechadas, porque o clima fixera da barrera do deserto do Sahara unha barrera moitísimo máis árida. Entonces, creemos que outro condicionante que favorecería precisamente a teoría de que as dispersións, de que a conexión entre Asia e Europa era moito máis intensa que de ningún destes continentes con África. Dende comezos da Revolución Industrial, o ser humano está quecendo o planeta como consecuencia da emisión de gases de efecto invernadoiro. Hoxe somos testemunhas dun cambio climático de orixe antropoxénico, pero a Terra é unha experta en trastornos das condicións do clima. A diferenza reside en que ata agora todo formaba parte dun proceso natural. Grazas ás investigacións realizadas no xeo da Antártida, a ciencia sabe que cada 100.000 anos o noso mundo pasa por etapas frías, chamadas glaciacións, nas que a neve cobre boa parte da superficie terrestre. Estas son seguidas de épocas máis cálidas, os períodos interglaciais. Non foi tan sinxelo descubrir que motivaba eses cambios, pero nos anos 20 un físico serbio, Milankovic, deu coa resposta. A responsable é a órbita do planeta que neses intervalos de tempo modifica a súa excentricidade, é dicir, pode ser máis circular ou máis elíptica, un feito que inflúe directamente na radiación solar que nos chega. Ademais, o ángulo do eixo da Terra, que na actualidade é de 23 graus respecto á elíptica, o plano onde está o Sol e o resto dos planetas, tamén muda cada 40.000 anos. Este achado é coñecido como os ciclos de Milankovic. Son fundamentais para que os científicos poidan comprender o pasado, o presente e o futuro climático da Terra. Esa loita contra condicións tan duras, contra, por exemplo, o frío, contra o clima en xeral, supoño que tamén conlevou unha certa evolución biolóxica, non? Sí, sobre todo naqueles tempos que as especies humanas tiñan un contacto moito máis directo coa naturaleza, o sea que veías influídas por ela e porque hablamos, poden provocar extincións, pode provocar cambios. Hai teorías, por exemplo, que defenden que os neandertais tiñan un fenotipo, unha apariencia externa que podría de alguna maneira de protegerles contra o raquitismo. Por qué? Porque, sobre todo, estos estudios, además, se han visto ratificados por os análisis xenéticos e creemos que os neandertales probablemente eran pelirroxos, con unha tez moito máis blanca e a
pel. É unha condición importante para maximizar a radiación ultravioleta do sol que chega e que é fundamental para metabolizar a vitamina D. Entonces creemos que nese sentido estas poblacións, que sobre todo os neandertais vivían en latitudes superiores, desta maneira maximizaban a pouca luz que recibirían e protexerían, por exemplo, contra o raquitismo. Hoxe en día vemos tamén esas diferencias, a cor da nosa pel cambia dependendo de onde vivimos, pero é verdade que hoxe en día xa non é tan importante para a supervivencia porque sabemos un pouco defendernos das circunstancias e do clima tamén. Vamos a ver un último vídeo, doutora Muy Martínez. Querido Hooker, por fin me he decidido. Creo que les debo a mis hijos el valor de ser consecuente con mis propias convicciones. El título será El origen de las especies. Y tendré que dejar a Dios al margen. Aunque no me cabe duda de que él se lo tomará como un ataque personal. A orixe das especies de Charles Darwin. Que supuso para entender a evolución do ser humano? Darwin é un dos homes grandes, necesarios, imprescindibles para a historia da evolución humana. Foi un visionario en todos os sentidos. Era un home, obviamente, intelixente, pero tamén creo que era un home ávido, con curiosidade, ingenioso, e que eu digo moitas veces que non necesitou un gran fenómeno, un gran suceso na súa vida para poder chegar á conclusión e desarrollar a súa teoría. Era un home con curiosidade, un gran observador, que mirou a naturaleza con uns ollos limpos, con ganas de entender, e veu algo máis, era a mesma naturaleza que estaba ao alcance de todo o mundo, pero el foi un pouco máis alá. Creo que Darwin veu a naturaleza dunha maneira moi dinámica, cambiante, e que esa foi a base de que todos os demais podamos seguir desarrollando estas teorías. En ese sentido, creo que tamén ten unha mensaxe positiva, que para facer ciencia hai que ter ganas, hai que tener curiosidade. A ciencia, despois de todo, non é máis que a necesidade vital de comprender, de ir un pouco máis allá, de non ser, decir, pedras no ambiente, senón de querer comprender e seguir adiante. E para eso hace falta a oportunidade, pero sobre todo hace falta ter as ganas e a curiosidade, e daré unha tiña. Quizá parte da nosa audiencia non sepa de que vai esa gran obra de Charles Darwin. Cal é a idea fundamental que expuso Darwin? A idea fundamental de Darwin, que o chamaban evolución entendida como cambio. Darwin dixo, estas especies que estamos vendo no planeta, animais e plantas, non sempre foron así. Ha habido cambios porque están en interacción con este ambiente e teñen que ser capaces de adaptarse para poder sobrevivir ou morir porque o ambiente cambia. Entón, Darwin foi capaz de ver que a lo largo da historia das diferentes especies animais e vegetais ha habido cambios e que desa maneira se reconstruíamos esa historia de cambios, podíamos retrotraernos ao pasado e encontrar un ancestro común. Pero sobre todo foi esa idea de evolución entendida como cambio. Hai un cambio no ambiente e esa especie vai que ter que adaptarse a ese novo cambio, esa nova situación, ou vai a extinguirse. En ese sentido, cambio como cosa positiva, como adaptación, que a fin de cuentas, pues non vou dicir que sea inteligencia, pero sempre dicen que a inteligencia é a adaptación. En este caso, non é intencional e intelectual, pero sí que é verdad que biolóxicamente supón un cambio. Teño unha última pregunta, doutora Martínez. Como está a vivir vostede este momento actual da historia? Fálase, por exemplo, do colapso da civilización actual. Bueno, hai moita xente, hai moitas correntes diferentes, as hai moi catastróficas, e creen que a nosa tecnoloxía vai servir contra nosotros mismos, e que vai haber unha destrucción. Eu teño que dicir que por naturaleza personal, pero tamén gracias aos meus estudios da evolución humana, eu son moi optimista. A mí pareceme moi difícil que realmente vayamos a extinguirnos, que vaya a haber un caos, porque o ser humano no pasado e agora sei que é capaz de facer cousas terribles, pero tamén é capaz de facer cousas increíbles. E ten os medios para solucionar os problemas que temos. E a veces chegarán un pouco tarde, pero creo que vai haber sempre unha compensación, que incluso aunque sexa no último minuto, vai facer algo. Teño realmente moitísima confianza na singularidade do ser humano, que é unha singularidade de especie como especie intelixente, e como especie con sentimentos de cohesión e de compasión e de comunicación social, e creo que eso vai funcionar. E vostede é unha científica optimista? Moitísimo, sí que son. O sea, que precisamente o que vemos é que non é a primeira crisis ou o primeiro mal momento que ha vivido o ser humano. Temos historias de 2, 3 millones de anos de crisis, sempre saiu adiante, e precisamente a nosa especie, se o que falamos do éxito dunha especie en sentido biolóxico e ecológico é da supervivencia e da explosión demográfica, significa que podemos, e que é cuestión de querer facelo. Estou segura de que se fará. Doutora Martínez, moitísimas gracias. A vosotros. Se Charles Darwin chegou a ser un dos científicos máis importantes da historia, foi por unha cousa moi sinxela, que quizáis non tiñan outros investigadores da época. A súa capacidade para observar
o seu entorno. En realidade, a orixe das especies é un magnífico exemplo de que ver non é igual que observar. As súas verbas concretas foron: descubrín, aínda que insensible e inconscientemente, que o prazer de observar e razoar era moito maior que o que reside na destreza e tamén no deporte. Canto fai que non se para a observar?